Ola, o meu nome é Ángeles, son doutora e hoxe vou vos falar de eficiencia enerxética. Si, acompañádeme, porque ademais tamén falaremos de barcos e de investimentos. E preguntaredesvos, que teñen en común estas tres cousas? Pois ben, dende fai uns anos estades a notar que os prezos da enerxía están subindo moito, pero que moito, moito, non? E a que pode deberse isto? A cuestións políticas, conflitos bélicos, crises económicas? Eva, que notades esa subida na vosa factura da luz, do gas e incluso de encher o depósito do coche? Pois imaginade que tiverades un barco, dos que transporta mercadorías e surcan o Océano Atlántico, os mares da China ou as augas nórdicas. Esas viaxes requiren moitísimo combustible e consumir moito que supón? Xusto, gastar moito e contaminar moito. Hai amiguiños e amiguiñas, o medio ambiente sempre pagando as consecuencias. Pero sabíades que? Que non está todo perdido. Sempre hai que mirar o lado brillante da vida. Brillante, sí, pero eficiente tamén. Porque precisamente unha forma de reducir os custes e as emisións é investindo en eficiencia enerxética. E iso mesmo pensaron as compañías que traballan con barcos, só que, como en todas as historias, sempre hai un gran desafío. As medidas eficientes son moi custosas e, inda por riba, existe un conflito entre dúas partes, o conflito de intereses. Veredes, no sector marítimo, á hora de investir, sucede algo semellante ao que pode suceder nos pisos de aluguer. Imaginade que o voso caseiro ou caseira vos aluga unha vivenda e vos pagades a factura da luz ou do gas. Canto máis eficiente sexa a vosa neveira ou a vosa caldeira, máis cartiños ides a forrar. Pero que sucede? Que pode que o caseiro ou caseira non queira mercar electrodomésticos máis eficientes. Si, deses que teñen a pegatina coa letra A. Quen vai pagar as consecuencias nese caso das súas decisións e de ser vos, porque estaríades dispostos a mercar unha caldeira nova para un piso que non é voso. Tedes diñeiro para iso. Agora cambiade o punto de vista. Se sodes caseiros ou caseiras, mercaríades un electrodoméstico máis eficiente que non ides usar, sabendo que o aforro vai ser para o voso inquilino ou inquilina. Quizais sí, se puidese de subirlle a renda ou recuperar de alguna forma ese investimento. Pero ese así non quere o piso. Ese é demasiado alto o prezo. Pois imaginade esta mesma situación trasladada a un barco. Mi madriña. Este caso coñécese como un problema de axencia, no que existen dúas partes con obxectivos diferentes. No caso dos barcos, temos ao dono do buque ou armador, que pode preferir investir o menos posible en melloras de eficiencia enerxética se non pode recuperar este investimento a través do frete ou de aforro. E por outro lado temos ao fretador, que o seu obxectivo é aforrar o máximo posible en combustible, sen asumir o custe do investimento porque o buque non é del. E ante esta situación, que se pode facer? Pois ben, despois de traballar con centos de informes e artigos, datos de máis de 6.000 buques, decenas de medidas técnicas e operativas e centos de investimentos, e ter en conta tamén regulacións e directrices da Organización Marítima Internacional, comprobei que o investimento en medidas de eficiencia enerxética se ve afectado por barreiras e impulsores. Cales son os factores que nos dificultan investir en medidas eficientes, reducir custes e contaminar menos, especialmente en medidas técnicas? Pois a antigüidade do buque, o contrato no que aforro vai para o fretador, os conflitos de intereses e a información asimétrica, entre outros factores. E cales son aqueles factores que favorecen o investimento? A legislación e as directrices da Organización Marítima Internacional, referentes ao nivel de contaminación dos buques, as cláusulas nos contratos para reducir os conflitos de intereses ou o acceso á información transparente e fiable, entre outras cousas. E que podemos facer para mellorar esta situación? Pois compre que nos impliquemos a todos os niveis. As empresas cunha xestión axeitada e contratos que reduzan os problemas de axencia, os gobernos e institucións traballando en normativas adecuadas e a sociedade actuando dunha forma máis comprometida e consciente. E vos, coñecíades este tema? Espero que vos resultase de interese a miña investigación e moitas grazas.